nosotros recollemos as algas cando a marea está baixa, se non están baixas, pois a marea non nos pode recoller as algas. E que algas recollen? O líquen. O líquen? Sí. Ajá. E van durante todo o ano? No, desde junio a setiembre. Claro, contando co mar, Sí. Que non é só dicir vamos ir e o mar non nos deixa ir. Pero nas mareas que hai, vámolas todas. Van todas. Todas. E logo collen e venden os sacos á industria farmacéutica ou a quen o compre. A que nos compre. Claro. Iso xa se sabe que a que nos compre. Nós traballamos pa Ciansa, Ciansa é que nos ven recoller. E cantas horas traballan coa marea, máis ou menos? Máis ou menos 2 horas de secando, ou xa, según vai secando, e se que está seca, no subir a marea xa dá volta rápido, xa se volvemos a recoller, a sacar todo para fora. E cargan os sacos costa para arriba, pois estas pendientes tan grandes, e canto pesa cada saco, mellor? Máis ou menos, hai anos de 30, hai anos de 30 e pico, e anos de 20 e pico, e anos de 18. Iso segundo onde estiñamos traballando, como dicir ayer, poñámonos de 25, de 26, porque se os hai que subir a lombo, ao lombo, pois hai que subirlos de menos peso. Claro. Se é que os burros non, porque tanto nos dá traerlos de 35 como a de 20. E isto le va facendo vostede toda a vida? Sí, toda a vida. Dende que era pequena? Eu sempre, antes era miña madre. Sí. Entonces despois eu de 16 en diante, ou 17 anos, xa seguín con ela. Ajá. E miña mãe retirouse e agora sigo eu son a que estou ao cargo de todo isto. É vostede un pouco a que se encarga de coordinar a xente. Sí. Moi ben, pero antes tamén collían líquen e algas para botarlle aos campos, verdade? Bueno, antes, pero eso na tempo de meus abuelos. Sí. Mas de miña madre, que miña madre bastante, xa ten 80 anos. Xa, claro. No tempo de miña madre colleno para ir a... Recórdome eu de vir con eles aquí, o carro das vacas e as vacas que subían co carro cargado de algas. Xa. E botaban no cabo, recollían en algún momento especial do ano? Non, porque mira, como dicir agora está na playa. Sí. Non ves na playa ese lugar? Sí. Era cando recollían e subían cos burros para aquí e que cargaban os carros. E botaban yo algún tipo de... botaban no amillo, a pataca en especial ou non? As patacas, despois se quedaba estercado pos nabos e para todo iso. Moi ben. Estupendo, pois non sei, algunha cousiña máis que quera por aí contar da... Pois non hai máis nada que é un traballo moi duro, verdade? Bastante duro, é moi duro, Moi duro. Moi duro, o que pense que é suave non é, Claro. Que hai que traballarlo mientras estás neso. Así que o que compre algún alga logo o consumidor final que pense que realmente vale o seu prezo, verdade? Eu creo que sí, Porque o traballo senón que llega por el... Xa yo digo. Que dá chollo moito. Dá moito chollo, moito. Sí. O que pense menos, porque moita xente dice, non costa caro. Non hai máis que ir á Ribeira e miralo. Claro. Porque onde non suben os burros hai que subir as burras. Claro. Así que... Moi ben, e que outra cousa lle iba a decir? E se necesita algún permiso para recoller algas? Si, temos permiso. Da Xunta, verdade? Sí. Hai que pedir un permiso. Hai que ter un permiso, nosotros temos un permiso. Ajá. Un permiso durante a época que hai. Ajá. E despois, cando volva a ser para o ano, volvemos a ter outro permiso. Todos os anos temos permiso. Sí, eu sabía que, claro, traballando... Sin permiso non podes vir. Claro. Antes deixaban vir os sábados e os domingos, pero agora non. Ajá, porque a xente collía para as leiras, pero agora sin permiso nada. No, antes ainda con todo eso, para vender collíamos sábados e domingos. Pero bueno, nosotros ainda máis ben ainda recollíamos o viernes, e como era moita cantidade, o mellor que se collía, deixábamos na playa, e pois o sábado e o domingo recollíamos. Vale, moi ben. Bueno...